Un gato na árbore. Un conto de Pablo Albo, ilustrado por Geraldine Alibé. A rúa maior da miña vila non é a máis grande, pero ten unha árbore. Un día, o gato da señora Paca subiu ao máis alto, porque os gatos saben subir ás árbores. Perseguiu o can do señor Roque, que quedou abaixo agardando, porque os cans son capaces de agardar moito tempo. O gato arriba agardaba que o can marchase, e o can abaixo agardaba que o gato baixase. Pero o gato non baixaba, porque o can non se ía, e o can non se ía, porque o gato non baixaba. O gato agardou ata que o can cansou e se foi. Cando o gato ía dar o primeiro paso para baixar, tivo medo e pensou: eu non me movo de aquí mentres non suban por min. E o gato miañou e miañou ata que por alí pasou a filla da señora Paca, que oíu miañar o seu gato e comprendeu que estaban apuros. Sen pensalo dúas veces, subiu á árbore. Cando ía saltar co gato no colo, pensou: se salto desde aquí, voume matar, e se me mato, vanme matar meus pais. E como non sabía baixar doutra maneira, dixo: mellor empezo a chorar e que me veñan rescatar. E a nena chorou e chorou, e o gato miañou e miañou, até que por alí pasou o marido da señora Paca, que oíu os miaus do seu gato e os choros da súa filla, e comprendeu que estaban en apuros. Sen pensalo dúas veces, subiu pola árbore, até onde estaban a nena e o gato. Pero en canto mirou cara abaixo, mareouse e todo lle empezou a dar voltas. Abrazado ao tronco da árbore, dixo: vou ter que pedir socorro para librarme deste estorbo. E o pai berrou e berrou, socorro! E a nena chorou e chorou, e o gato miañou e miañou, até que por alí pasou a señora Paca, que oíu a toda a súa familia, incluído o gato, facendo cada un unha cousa, e comprendeu que estaban en apuros. Pero ela, antes de subir, pensou no dúas veces, e cos pés no chan dixo: mellor chamar os bombeiros e volver á casa enteiros. E berrou: bombeiros, bombeiros! E o pai: socorro, socorro! E a nena: e o gato. Até que por alí pasou o camión dos bombeiros, que é o que adoita aparecer cando un chama polos bombeiros. Colocaron a escada na árbore, subiron até onde estaban o pai, a nena e o gato, e dixeron: vimos a axudar e nada nos vai asustar. Era certo, os bombeiros non tiñan medo, pero a escada sí. E cando xa ían baixar a escada, que estaba algo escangallada, empezou a tremer e acabou por romper. Calma e tranquilidade, dixeron os bombeiros, e conectaron a sirena. E a sirena soaba. E a nai: bombeiros, bombeiros! E o pai: socorro, socorro! E a nena: e o gato. Entón a árbore, cansa de tanta leria, pensou: como siga subindo xente e non baixe ninguén, vanme tronzar. E pediulle ao páxaro que avisase a nube para ver se ela podía facer algo. O páxaro voou até a nube e deulle o recado. A nube colocouse en riba da árbore, puxo forma de vaca, de barco, de cafeteira, pero non serviu de nada. Ao final, desesperada, púxose a chover. Como aos gatos non lles gusta nada a choiva, á cuarta gota pensou: a min dame medo baixar, pero tampouco me quero mollar.
e saltou dos brazos da nena, baixou polo tronco da árbore, plantouse no chan e foise tan Pancho. O salto do gato asustou o pai, que ergueu os brazos berrando, soltouse do tronco da árbore e caeu. Menos mal que os bombeiros, ao ver que se ia mancar contra o chan, baixaron antes ca el e puxeron un colchón. A nena aquilo pareceulle divertido e deixouse caer sen se dar de conta de que os bombeiros xa marcharan, co colchón, co pai e con todo. Xa só agardaba o chan frío e gris e a nai, menos mal. A señora Paca colleu a súa filla no colo e marcharon. E cando a árbore da Rúa Maior se viu de nova soa, suspirou. Ai, que descanso!